¿Qué tal? Saludos, moi buenas noches. Bienvenidos a VIAVs, lunes 5 de marzo. Xosé Neira Vilas, moi boa noite. Boa noite. Bueno, Xosé Neira Vilas é un dos escritores galegos máis afamados, máis coñecidos, coñecido por si mesmo, pero coñecido tamén por ser o autor do libro en galego máis traducido da historia da literatura galega, Memorias dun neno labrego. Como sería Balbino? Como sería Balbino se tivera nacido agora, nestes tempos? Se houbera nacido agora ou se vivise agora xa vello? Se vivise agora como neno, como sería? Como neno, pois sería un neno... Balbino non tiene luz eléctrica. Claro. Sería un neno con televisión, con teléfono móvil, con ordenador. Sería un neno que domine moi ben a informática, con un grupo escolar, con unha escola moderna, que antes eran as escoliñas aquelas que chamamos depois unitaria, que era unha mestre, un mestre. Dos rapaces iban á escola cando chovía, porque cando non chovía había que traballar na casa. Mira que sería un Balbino hoxe completamente distinto. Darían coche, antes camiñábamos 10-12 kilómetros como se nada, e además por camiños cheos de barro, de terra. Sería máis feliz ou menos feliz que aquel Balbino? Está por ver. Eso está por ver. Aparte que a felicidade é un termo un pouco fuxidío, aparte deso, está por ver se sería máis feliz ou menos, porque nós, ainda daquelas escaseces que había, digo nós porque eu realmente, ainda que o libro non é autobiográfico, na anécdota non é para nada, no ambiente sí, na vida social sí, na escola sí, na relación familiar sí, no xogo sí, de maneira que podo dicir que era eu, sería como sería eu. Daquela, pois, facíamos os nosos propios xoguetes, camiñamos 10 ou 12 kilómetros, íbamos ás romarías, ás festas, levábamos no entroido, eu facía incluso con outro grupo teatro, desde os 16 anos hasta os 16, 18, íbamos ao río a pescar, a coller anguías, troitas, escalos, andoriños, íbamos ao monte a poñerlle trampas ás rulas, aos coellos, nos tobos, toda aquela cosa. Hoxe xa non hai tampouco esas especies, ainda que quera ir ao río xa non hai peixe, van ao monte xa non hai tampouco paxaro, nin coello, nin lebres. Bueno, calquer cosa tería unha vida moi distinta, seguramente. Non sei, comendo pan de broa, non suficiente, andando con zocos, con roupa ás veces remendada, pasando moito frío, se a calefacción é unha palabra hipotética daquela, pois, bueno, polo menos nas aldeas, pois éramos con todo, non sei se máis felices ou menos, pero máis vitales. Eu dicía aos rapaces outro día nun colexio, dice, pero vos hoxe non camiñan nin un kilómetro, que van camiñar? Nos camiñamos 10 ou 12 sin problema ningún, pois teñen que levarmos non coche. Había outra relación cas cousas. Bueno, decíamos que Xosé Neira Vilas efectivamente é autor de ese hit da literatura galega que é Memorias dun neno labrego, pero fixo moitísimas cousas máis no transcurso da súa vida que casi é un pouco a historia de Galicia dos últimos anos. Imos ver un pouco, resumidiño, algúns dos hitos da vida, como decía, de Xosé Neira Vilas. Eu son Balbino, un rapaz da aldea, como quen dis, un ninguén. Así presentou Xosé Neira Vilas a un dos personaxes máis universais da literatura galega. Fixo dende Buenos Aires, a cidade a que emigrou con apenas 20 anos para abrir os horizontes daquel neno nacido en 1928 na pequena aldea de Zana de Gres. Orgulloso fillo de labregos, na diáspora cumpriu o soño de se formar nos máis diversos eidos da cultura e contactou con prestixiosos intelectuais da época. Pero tamén con quen foi a muller da súa vida, a súa outra metade, a tamén escritora Anisia Miranda. Da súa man trasladouse a Cuba, onde durante máis de 30 anos desenvolveu unha prolífica traxectoria profesional. Literatura, xornalismo, activismo político e intelectual son algúns dos paus que non deixou de tocar tampouco o seu retorno a Galicia no ano 1994. Membro fundador das Mocidades Galeguistas, creador da organización editorial Follas Novas e membro da Real Academia Galega, o compromiso coa terra que o viu nacer nunca deixou de estar aceso, mais probablemente ningunha contribución maior á nosa cultura que a súa obra literaria. Poesía, ensaio e novela nutren unha carreira prolífica na que destaca sobre de todos un fillo, Memorias dun neno labrego, a obra máis traducida da literatura galega. Ata 17 idiomas que inclúen o chinés, o ruso ou o esperanto, ademais das linguas da península e da súa adaptación ao braille. 2 doutorados honoris causa, a medalla Castelao e os premios da crítica española e galega son só algúns dos galardóns que honran a este galego universal.
Bueno, veíamos nese vídeo a Xosé Neira Vilas con moitos colegas, con moitos compañeiros, con moita xente que foi atopando polo camiño dende eses 20 anos que marchaba a Argentina. Por que marchou Neira Vilas a Argentina? Pois é curioso, a maioría daquela xente, daqueles paisanos, daqueles xente do campo que emigraba de Galicia, despois da Segunda Guerra Mundial, neses anos 47, 48, 49, facían, obviamente, por necesidade económica, como fora en tantas emigracións, en tantas etapas da nosa emigración. Eu tamén, de certa maneira, pero non de todo. Eu ocurría que, ademais da escola primaria, estudara perito mercantil por correspondencia, e resulta que tiña a fortuna de con 16 anos tiña un emprego na oficina dun aserradeiro como contable que ganaba máis que o ganaba daquela un mestre. O sea que era realmente un privilexiado, pero eu quería seguir estudando. Aquí non podía estudar porque tiña que estudar e vivir e traballar, porque meus pais eran pobres. De maneira que tratei de conseguir traballo en Santiago, en Coruña, en Ourense, hasta en Madrid a través de familiares, e non era posible poder traballar polo día e estudar pola noite. Entón dixo, emigro, e fago isto en Buenos Aires. Estou escoitando, está dicindo que estaba tratando de encontrar traballo en Madrid, en Barcelona, en Coruña. Exacto. Non lle parece que é moi parecido o que está pasando agora? A xente nova que está nunha situación parecida? De certa maneira, sí. Total que emigro. A emigración para min foi un feito feliz. Por dúas razóns. Porque a miña vocación latente desde que era moi novo de escribir, ali tomeina en serio. É dicir, eu empecé a colaborar naqueles 7 ou 8 periódicos semanales e revistas que había en Buenos Aires. Escribía de todo, contos, artigos, poesías, de todo tipo. Era un exercicio continuado. E claro, 10 anos despois publico o primeiro libro e xa empezou a tomarme en serio como escritor. Pero, ademais deso, ademais de escribir, ademais de seguir o rumbo vocacional que tiña desde sempre, ademais deso, ali descubro Galicia. E ali coñezo a Luis Seoane nunha etapa a Díaz Pardo, ali coñezo a Rafael Diesta, a Blanco Amora, a Suárez Picallo, a Antonio Baltar, a Ramón de Valenzuela, figuras claves da nosa cultura, exiliados todos, aparte os emigrantes vellos xa que tamén mantiñan o espírito de Galicia. Entón, convírtome dende entón nunha activista cultural de Galicia de por vida xa. Desde entón, eu publico durante 43 anos que estou en América, en Argentina, en Cuba, publico a maioría dos meus libros e son exclusivamente en idioma galego, nada máis. E como era Argentina e Buenos Aires en aquel momento? Vostede sae daqui de Galicia, no entorno dos anos 48, 50, un país que era como era naquel... 49, xaneiro 49. E chega a Buenos Aires. Como foi o contraste? O sea, cal era a diferencia entre os dous países? O contraste grande porque, bueno, a añoranza da familia, dos amigos, da infancia, pero además o contraste pasar dunha aldea a unha cidade que tiña 4 ou 5 millóns de habitantes é grande. O emigrante, en parte, foi o meu... O emigrante hai que ver que ten que pasar da aldea, da vida labrega, á cidade. Sea Buenos Aires, ou fora Río, fora calquera outra cidade. Entón, ten varias cousas. Ten que aprender a falar por teléfono. Aprender a coller un ascensor. Aprender a cruzar unha rúa, a manexar os semáforos. Andar polas aceiras, incluso. Claro, todo eso é proletarizarse. Está interesante, porque na aldea igual seguía ás 2 da mañán e traballaba o día inteiro 12 ou 15 horas ou máis o que fixera falta, non había mecanización no cabo, senón que ademais, cando había unha festa, tocaba un bombo por aí, cerraba todo e marchabas. O sea, non tiña disciplina de horario ninguna, mentras que o estar traballando, por exemplo, nunha cousa de servicios ou nunha industria ou que fora, sabía que tiña un horario de entrada con a tarxeta e un horario de saída. Sabía ademais que tiña uns compañeros en unha industria, por exemplo, que esta peza que recibía aquí tiña que pasar yo. En fin, había unha socialización do traballo ao que non estaba feito. E por que Galicia? Por que descubre Galicia ali? Que estaba pasando en Argentina naquel momento? Porque ali había toda esa prensa, había actos culturais galegos moi importantes, había editoriais. Bueno, eu podría dicir todo o que había naqueles anos. Eran os maravillosos anos 50, que Buenos Aires era a capital cultural de Galicia. 6 editoriales, 65 grupos de gaiteiros, 65. 11 bandas de música, porque migraban as bandas, había unha banda de Ribadavia, unha banda de Lantaño, unha banda de Berza, unha banda de Arca, porque migraban 10 ou 12 músicos e volvían a armar ali a banda
esos 10 ou 12, co mesmo uniforme, co mesmo repertorio que levaran de aquí, había hasta 8 ou 10 bandas de música. Pero había emisións de radio en galego, había teatro en galego, había, pois, xa digo, 10 ou 12 publicacións periódicas. Ali Galicia era, na prensa argentina, incluso era un tema cotidiano, as actividades culturales nosas. Ali era frecuente, posiblemente máis que en algunha cidade galega, o ir pola Avenida de Maio, Rúa Rivadavia ou Lavalle ou por aí, escoitar falar galego a xente. No ano 53, se non me fallan os datos, constituen as mocidades galeguistas, é así. Por que constituen as mocidades galeguistas? Pois, as mocidades galeguistas eran unha especie de filial da Irmandade Galega, e a Irmandade Galega era unha especie de partido galeguista no exilio que creara Castelao en Buenos Aires. Nós éramos un pouco a xuventude daquela Irmandade Galego, a xuventude do partido galeguista, en definitiva. Pero ali tiñamos moitas actividades moi diversas e tal. Ás veces, nós, pola nosa idade, íbamos máis longe, eran máis radicais que o da Irmandade. É natural. Dixemos hora de Picalla, hai algunhas cousas que vos facedes, que vos planteades ideolóxicamente, que nós non estamos totalmente de acordo, pero, se os 20 anos un non está máis alá das cousas, cando vai estar? Total que aprobábanos. Pero sí, nos facíamos cousas, incluso, ademais da nosa periódico Adiante, que publicábamos totalmente en galego, claro, ademais das actividades de conferencia, de cursos, tevamos sistemáticamente sempre en Galicia de Castelao, capítulo a capítulo, no Centro Betanzos, no Centro Onesán, depois tevamos Galicia como tarea de Paz Andrade. Como era isto de sempre en Galiza? Había que ler sempre en Galiza? Como era un pouco... capítulo a capítulo debatíamoslo, sí. Entonces, pois, pero aparte de eso, facíamos traballo de rúa. Por exemplo, poñían unha película de Nini Marsal, que era unha boa actriz, pero que ridiculizaban a muller galega, nós íbamos ao cine a protestar. A policía nunca se meteu connosco, pero sacaron do cartel. Ou hai un sainete de Bacareza, por exemplo, nun teatro, onde ridiculizaban tamén a un galego. Nós íbamos a protestar ali, dúcias, a protestar continuamente. Bueno, sí. En esa trayectoria hai un fito tamén na súa vida, na da súa muller, que é a constitución de Follas Novas. Sí. Que significou Follas Novas? Follas Novas foi algo moi importante, porque había editoriais en Buenos Aires, varias editorias, sobre todo orientadas por Xivane. Nova, MC, Botella al Mar, Lérez, as Burgas dos centros provinciais, a editorial Galicia, a editorial Alborada, da Federación, pero non había un canal para distribuir esos libros. Pero tampouco había un canal para distribuir os libros galegos. Nós representamos ali a Galaxia. Distribuíamos os libros galegos de Galaxia, pero outros tamén. Unha editorial galega, por exemplo, como Bibliófilos Gallegos, como Porto, o libro galego se publicaban, por exemplo, a obra completa de Rosalío de Curros en Aguilar, de Madrid, libros que se publicaran de interés galego, ainda que fueran castelán en Barcelona, ou do editorial Montemedulio de París, ou de México. Nós concentramos todo o libro, entón facíamos catálogos xerais e distribuíamosle. Nos mandábamos catálogos a toda América, as colectividades galegas e as universidades, desde Toronto a Punta Arenas, desde Canadá hasta Chile. E así foi, fixemos 3 exposicións do libro galego contemporáneo, unha en Buenos Aires, unha en Montevideo e unha en Caracas. Bueno, ali visitaron Follas Novas figuras como María Casares, estuvo ali con nós, como Luis Seoane, como Blanco Amor, como Pita Romero, como Otero Pedrayo. Era un lugar, nós ademais teñamos os sábados unhas reunións de debate, de leitura de contos que chegaban de chegar, de poesías, de debate de cuestións teóricas, de arte galega, de política de Galicia tamén, con mozas e mozos galegos e tamén con argentinos estudantes fillos de galegos. Eran uns seminarios continuamente, todos os sábados facíamos eso. Que creo que había que saber o himno galego, non? Para participar nesas reunións, non? O idioma galego era imprescindible. O galego e o himno, non? E además había que saber o himno, que non sabía enseñábamos. Era unha cosa moi vital. Bueno, eu falo de mocedades. Estou mesturando un pouco mocedades con Follas Novas. Follas Novas é outra cosa. Follas Novas funcionaban na nosa casa, teníamos a Nixa e un fogar, unha casa moi ampla. Entón, ali mismo funcionou Follas Novas. Tiña esa proyección, pero os dos sábados, por eso mesturaba un pouco, porque os dos sábados facíamoslo en mocedades e ano despois tamén Follas Novas tiñamos esos ateneos, esas reunións, esa xuntaza de estudio na nosa casa, o noso fogar, na sede de Follas Novas. Foi moi importante, fixemos, por exemplo, unha exposición, ademais destas 3 que fixemos do libro, fixemos unha exposición do periodismo galego na Argentina,
todo eso apoyados tamén por Seoane, os catálogos que llaman los Seoane, todo eso moi importante. Pues estamos vendo nese vídeo que veíamos ao principio a Xosé Neira Vilas rodeado de xente moi importante da historia do galeguismo, da literatura galega. Entre eles estaba tamén Isaac Díaz Pardo, que recentemente morría. Díaz Pardo foi a Buenos Aires 13 anos, do 55 ao 68. Comentábamos antes de empezar esta entrevista en directo que parecía que iba a ser eterno Díaz Pardo, non? Tiñamos un pouco a sensación de que iba a estar sempre aí Díaz Pardo, non? Sí, que iba a vivir sempre, eterno. Cando tiven que falar por encargo da familia, unha situación moi triste, pero ao mesmo tempo alegroume ter que, no fondo, poder facelo, despedilo no cemiterio de Boisaca. Dixen eso, que nós pensábamos que eras eterno, que eras inmortal, que non ibas morrer nunca. E Galicia entendeu ben a Díaz Pardo? Sí, penso que sí. Sí, había incluso de xente pouco informada, había unha intuición, a situación de Sargadelo, toda esa xente percibía todos. Ademais, era un home tan popular, tan humilde, tan con todos. El, por exemplo, derretíase cos nenos, iba a calquera lugar, cos nenos, cos nenas. El, era un home moi simpático, por outra parte. Eu recordo que ali en San Marcos, pois a veces a Nisha e el, sobre todo, pero eu tamén cantábamos tangos, que el recordaba da Argentina, e el cantaba tangos como nós. Sí, recordábamos tangos de Discépolo e de outros autores. Era un home entrañable. Ten moita nostalgia daquela época? Vostede, ten nostalgia daquela época? Da de Buenos Aires? Da de Buenos Aires, sí, por exemplo. Sí, pero se teria que ter nostalgia de Buenos Aires, teria que ter nostalgia na Habana, porque na Habana creamos tamén, que dirixín durante 22 anos, a sección galega do Instituto de Literatura Lingüística. Aí eu ditei tres cursos de lingua e literatura galega no Instituto de Idiomas Abraham Lincoln. Aí facíamos exposicións, por exemplo, de estampa de Castelao, da estampa de negros, da estampa de libro de Luciane. Aí fixemos índices de todas as publicacións galegas. Aí creamos o centro bibliográfico máis grande que hai en América sobre a migración galega. Incluso foron ali a estudiar a migración galega a América becarios desde Galicia e desde Leipzig, da Universidade de Leipzig en Alemania, a estudiar a migración galega, porque hoxe non se chama sección galega, chamalle Fondo Gallego, pero está nesa biblioteca maravillosa, unha biblioteca que ten 600.000 exemplares, 600.000 títulos, ten 9 pisos de 9 volumes, están as cosas galegas catalogadas como literatura galega, teatro galego, poesía galega, todo separado aí, clasificado aparte. Bueno, estamos rematando xa, señor Vilas, pero me gustaría que me fixera unha pequena análise de como ve Galicia nestes momentos, como está o país? Pois o país neste momento está como está todo o Estado, como está toda España, con problemas fundamentalmente económicos, problemas de paro, ese é o problema, pero culturalmente vanse facendo cousas, xa con algunha restricción por problemas económicos, pero síguese facendo cousas, síguese facendo as feiras do libro, síguese presentando libros, as editoriales siguen traballando. E a política te interesa? A política? Sí. Estou referindo agora, por exemplo, sabe que o que está pasando no Bloque Nacionalista Galego, esa escisión que está vendo, sigue a diario ese tipo de movimentos? Está na política en función da cultura, en función da literatura, claro, en función do progreso do país tamén. Sí, sei que hai eses problemas no Bloque. É lamentable porque un fraccionamento pois nunca é positivo, a división nunca... Un divorcio sempre é un fracaso. Entón, pois un divorcio, unha separación, unha fragmentación de algo é lamentable, non é positivo. Sea no Bloque como fora en calquera outra organización política, non é bo, pero bueno. As cousas son así, cadran así. Un dos motivos que me parece que lle levou a escribir Memorias dun neno labrego foi deixar claro como se vivía realmente no medio rural galego, porque había moito descoñecemento. Superouse esa fractura entre a Galicia urbana e a Galicia rural? A xente que vive nas cidades coñece o rural galego ou non? Ou sigue habendo unha separación? O que pasa que o rural galego xa hoxe non pesa o que pesaba. O rural galego hoxe son casas de turismo rural as que van tamén os das cidades, son lugares para ir o fin de semana, a ver ríos, a ver lugares bonitos, pero, bueno, o rural sigue estando aí de todas maneiras. O rural, pois, daquela era o campesino que vivía deso, que era autoconsumo, que era o que producía a súa terra, era para ele e a súa familia. Hoxe ninguén depende, ou moi poucos dependen estritamente da terra. Hoxe poño casos concretos que coñezo, por exemplo, un matrimonio con fillos de 40, 50 anos eles, pois traballan na ciudad, traballan nunha industria, traballan no servicio, nun hospital, nun restaurante, onde sexa, e na casa quedan os avós.
os avós, a xente maior, esa xente maior cuida os animales domésticos, cuida unha horta que teñen, e incluso esa persoa que traballa fora durante a semana, ese fin de semana colle o tractor, ara a terra, prepara a axuda para que durante a semana sigan traballando os vellos, teñen pensións, en fin, ese é o tipo de agricultura que hai. Bueno, hai empresas naturalmente gandeiras, en Arzúa, en Touro, por aí, xente que ten 120 vacas, 200, esa é outra cosa. Pero é moi distinto o campo como única medio de vida daqueles que ao que é hoxe. Hai un maior coñecemento. De memorias, como decían, de memorias, sí, escribina porque xa tiña 30 anos de idade, levaba 10 anos emigrado. Escribina porque quería contrarrestar de alguma maneira as cousas tan falsas que eu lera sobre o que era a vida campesina. O campesino era un tipo sempre alegre, sempre contento, burlábanse dele, ríase, todo ese tipo de cousas era falso. Era falso porque ninguén comprendía o campesino cando lle morreu unha vaca, cando se perdía unha colleita porque chovía moito, porque non chovía nada. Todos esos problemas do campesino, cando tiña que vender do que precisaba, que non era excedente, vender ovos ou vender leite para ter un efectivo que precisaba por unha enfermedade, por un pagarlle un médico, unha contribución, impostos, todo eso non aparecía en ningún lugar. Parece como o campesino fora moi feliz. A xente que escribía do campo, a xente da ciudad que escribía sobre o campo cousas, aberracións dese tipo. Entón eu quería un poquinho endereitar eso. Non só nese libro, non era tan... Hai un libro posterior que estaba eu xa en Cuba cando se publicou aquí, que se chama Xente no rodicio, que é máis duro, é máis duro ainda, é máis real desa situación como era a vida campesina. Pois creo que a proba foi conseguida transcurridos eses anos, e tendo en conta todos os exemplares, todos os nenos galegos que ao final acabaron lendo Memorias dun neno. Comprobamos unha cosa ademais, que os nenos, igual que os adultos, son bastante parecidos os de Galicia, os de Alemania, os de Hungría, os de Romaní, os de México, son todos. Bueno, pois con esa mensaxe de igualdad que está transmitindo Xosé Neira Vilas, ímonos quedar. Moitísimas grazas por acompañarnos esta noite en VAV. Imos ir a publicidade uns minutiños e xa regresamos con Mesa de Actualidade. Hasta ahora mismo. Moi ben.